Por este camiño que dá acceso a numerosas empresas e depuradoras circulan a diario dúcias de vehículos. O vial conta cun proxecto para ser pavimentado elaborado xa no anterior mandato, cando o líder de Cambados Pode formaba parte do cuadripartito local. Agora, xa dende a oposición, José Ramón Abal vai levar ao pleno da vindeira semana unha moción para que se desbloquee esta actuación. Entendemos que o goberno ten que poñerse as pilas e executar canto antes, contratar canto antes esa obra e que esa obra este finalizada. Si eu hubiera continuado como concelleiro coas mesmas competencias que na anterior legislatura, esta obra a día de hoxe estaría totalmente executada e finalizada, porque ese era o compromiso que eu había adquirido cos empresarios de aquí da zona de Tragove. Porque, segundo dijo José Ramón Abal, os empresarios desta zona de Tragove están fartos de ter que acceder aos seus negocios por unha lameira no inverno e no medio dunha poeira no verán, pero o problema, di o líder de Cambados Pode, non remata aí. Os empresarios de aquí desta zona están tendo moitísimos problemas cos sistemas de certificación de calidad, os auditores poñen moitísimos reparos á hora de continuar cos procesos de auditoría e bueno, estamos ante 9 depuradoras, máis de 3-4 conserveiras. Aquí é unha zona que se xeneran pois máis de 500 postos directos de traballo e é unha obra que para nós é histórica, é crucial. O goberno cambadés indica que esta actuación non se pode levar a cabo mentres Augas de Galicia non acomete unha canalización pendente, uns traballos que, segundo o líder de Pode, non figuran en ningún documento. Abal advirte de que a demora pode supoñer a perda dos 98.000 euros que aporta a Deputación para a pavimentación. Están poñendo excusas de que Augas de Galicia quere acometer aquí unhas obras, de colocar uns tubos. Mira, esta é unha obra que está no Plan Concellos 2018 e temos de marxe para contratalo hasta xuño do ano que ven. É dicir, non hai marxe para demorarse nin esperar a que outra administración coloque uns tubos ou non, porque o que vamos a facer é correr o risco de perder esa subvención. Por lo tanto, entendemos que o goberno está poñendo excusas ante esa falta de capacidade de xestión, ante esa inoperancia e esa incompetencia. A alcaldesa de Cambados e o novo concelleiro de Obras mantiveron xa unha xuntanza cos empresarios da zona para indicarlles que o camiño de momento terá que continuar sen asfaltar.